O Concello de Pontevedra abrirá mañá este pabillón multiusos da Xunqueira 2 para acoller a persoas en teito. O espazo ten capacidade para 30 persoas, aínda que a previsión de ocupación é moito menor. En concreto, o Goberno municipal espera que se acheguen ata aquí preto de 15 usuarios. A todos eles entregaránselle kits sanitarios e de hixiene. Ademais, contarán tamén cun servizo de comida e de asistencia médica. Hai algunha xente que está demandando entrar nun albergue, algunhas, poucas, pero algunha é algunha demanda nova, outras son casos que se foron de Raíña da Paz, tamén contados, que se foron de Raíña da Paz e non puideron volver a entrar porque non lles permitimos entrar, xa que hai que engadir que en Raíña da Paz neste momento están 23 persoas e están en corentena, mantémolas en corentena, non poden sair e non pode entrar xente nova dende que se produciu o positivo ali no centro, non? O Goberno municipal deu conta tamén esta mañá das denuncias tramitadas pola Policía Local dende o inicio do estado de alarma. O dato ascendese a 191 e destaca, sobre todo, a cantidade de persoas reincidentes. O número de denuncias vai baixando, a presión vai baixando e eu creo que a concienciación tamén entre a veciñanza e a concienciación social é maior, co cal respétase con carácter xeral os termos do confinamento e do estado de alarma. Eu digo sempre, pero solamente hai que dividir o número de denuncias entre o número de habitantes para darse conta de que é un dato bastante bo. En canto ao servizo de lixo porta a porta, o Goberno municipal está a realizar a recollida en 18 domicilios, os cales corresponden a 25 persoas infectadas.